fazer unha pregunta. Que tradicións se conservan aquí, tradicións galegas? A matanza do porco, A matanza do porco que se ha reducido moito por unha razón moi sencilla. Este pueblo, a xente que hai ya é maior. Os jóvenes, a partir dos da vosa edade, jóvenes en edade de traballo, emigroren uns amigos que le digo que a xente maior ya non fai a matanza, ou non chamamos matanza, como digo. Sí, como nós, a matanza. Era un medio de vía, era un medio de... Porque un porco na casa, deitabas as patatas antes de que se pudriran, deitar as elvas do horto, e para crear un porco de 100 kilos tiñas que telo 2 anos na casa, mentras que agora ten 7 meses e ya pesa 150 kilos, pero aquel porco de antes era mellor que o que comemos agora, porque era todo natural, e todo o mundo mataba un porco, toda a familia mataba un porco, porque era o sustento de todo o ano. A xente iba ao campo, cando se acababa o jamón, que era moi difícil deixar un jamón. Sí, porque se vendía. Vendías e comías o touciño. E comías o touciño, comías a murcela, que tamén foi moi rica, por certo. E facíades chourizos tamén. E todo ano, para ir a comer no campo, levabas algo da matanza. E era unha maneira de vía de...